tal? Moi bo día, un saúdo tamén a todos os seguidores e seguidoras que están nestes momentos véndonos a través do Facebook Live, da nosa página de Facebook, que, por certo, xa pasamos dos 20.000 seguidores. Moitísimas grazas. E agora mesmo vamos a falar da chegada dun bebé, que é un momento moi emocionante, que cambia a vida e que cambia hai un antes e un despois na vida das familias, ca chegada dun pequeno ou dunha pequena. Todo se prepara con especial ilusión, agarimo, a súa primeira posta, a súa canastilla, a bolsiña que levamos ao hospital, pequenos detalles, non, que acompañan ese primeiro capítulo da vida desa persoa que chega a este mundo. E dende o ano 2000, hai unha firma aquí en Galicia que comezaba en Padrón e que se dedica a vestir exclusivamente a estes pequenos e pequenas dende os seus primeiros días. Falamos de Calpe Bebé, que é unha firma galega especializada en recién nacidos, que aposta polo algodón 100% peinado, pola confección e polo coidado artesanal en cada prenda, eso sí, con moitísimo agarimo, con moitísimo mimo, con moitísima ilusión e con moitísimo esforzo. Temos con nós aquí nos nosos estudos a Susana Perol, que é a encargada de Calpe Bebé, esta firma que se encontra en A Estrada. Que tal? Moi bo día, Susana, benvida. Hola, Sara, bo día. Como estás? Pois moi ben. Chegaches que hoxe era complicado chegar ata aquí, non? Sí, temporal. Un temporal, madre mía. Bueno, que tal? Como estás? Pois ben. Pois, Sí. Falaba eu que Calpe Bebé levades xa un cuarto de século. Pois sí, nada máis e nada menos, sí. Empezamos un pouco así, non crendo realmente que chegáramos a tanto tempo, pero sí, ao final 25 anos xa van alá. 25 anos, Sí. e comezabades dende Padrón. Como Sí. foron eses inicios? Empezamos, nós temos fábrica de confección, temos outra liña de confección, por medio de unha señora, unha comercial que conocían meus pais, ela fabricaba edredóns de cuna en Portugal, e como conocía a miña nai, preguntoulle onde podía conseguir, como sabía que miña nai se dedicaba á confección, preguntoulle onde podía conseguir a guata para facer edredóns de cuna. Entón, miña nai, como é así moi empresaria, moi atrevida, sempre se apunta a todo, dixo, bueno, muller, igual podo facerche o edredón de cuna, como é medidas estándar, sabes? Normalmente son medidas estándar. Empezamos a fabricar os edredóns para ela, que vendía en Cataluña, e que os comercializaba, e a partir de aí empezamos pouquiño a pouco a facer cousas de bebé, a poricultura textil, porque nos encargaba ela as pezas, e empezamos así e despois xa nunca máis o deixamos. E comezabachedes en Padrón, e Sí. agora mesmo estades dende A Estrada para o mundo, para España, Sí. Sí. para todos os recunchos da nosa xeografía, non? Si, empezamos en unha aldea de Carcacía, en Sande, e ali estuvemos hasta o ano 2000, sí, e despois no 2000 xa compramos unha nave no polígono industrial e ali estamos na Estrada desde o 2002 xa. Sí. E que ten de especial confeccionar para eses primeiros momentos da vida dunha persoa? Bueno, claro, a min encántame o meu traballo, eu sempre digo. O mundo do bebé é realmente apasionante. Claro, é moi tierno, moi dulce, moi tiernito. E facer esas cousiñas, tanto diseñar, que é o que máis me gusta, ou facer os bordados, ou personalizar, ten o seu encanto. Claro, é un mundo maravilloso, moi bonito, moi bonito. Claro, porque non só son esas primeiras postas, senón que confeccionades todo o que é a puericultura textil, non? Tamén para acompañar as cunas, Sí. os paseos. Sí, facemos todo puericultura textil, edredóns de cuna, minicunas, os sacos, as toallas, as sábanas, todas as pezas que máis ou menos precisa un bebé, e facemos a roupa interior, é dicir, os bodys desde que nacen hasta que deixan o pañal, e a camisetiña, a polaina, o gorriño, o pijama, pero sí, solo a primeira posta, estamos moi centrados no de bebé. E despois, claro, a puericultura textil si que dá moito xogo, porque personalizar, ten o seu encanto, a mamá que che pide un bordado, claro, eu como fago os bordados eu,
podo facerche o dibuixiño que ti queiras, ou unha palabra que ti queiras, ou unha data, bueno, eso, bordar, personalizar tanto as sábanas como a toalla, como calquer peza que se queira. Sodes conscientes de que formades parte dos recordos de miles de familias? Sí, é super bonita, sobre todo cando che din, pois teño a mantiña guardada a vosa porque é súa viña e o neno con 5 anos sigue lle gustando, pois iso é super bonito, aínda que despois o neno xa este na cama ou no sofá, pero bueno, que garden así certos detalles, certas pezas, pois claro, sí que é moi bonito, é moi tierno. Confeccionades con o algodón 100% peinado. Sí, confeccionamos os bodys e a roupa interior, claro, ten que ser 100% algodón, e, bueno, despois as coleccións de puericultura depende un pouco tamén dos provedores do que leven nos tejidos, non? Pero, bueno, agora a última colección que fixemos, por exemplo, é de 100% algodón orgánico, e iso, bueno, pois notase tamén, tanto ao traballala como despois no tacto e todo o contacto que ofrece ese algodón. Sí. A produción é 100% dende aquí, unha firma galega pois que aposta pola produción local e que seguro que é un dos vosos valores, non? Pois sí, porque facémolo todo na fábrica, é dicir, desde o tejido que chega, os tejidos normalmente son daqui tamén, españoles, de España, do país, e despois todo o proceso facemos o corte, a confección, o bordado, distribución, eu empaqueto, eu embalo, eu atendo ao público ali na fábrica, que está aberta ao público a fábrica para calquera que queira vir, senón tamén eso na web, máis as redes sociales, pero bueno, sí que todo é ali, todo é local. Cantas persoas formades parte do equipo de Calpe Bebé? Pois somos 8. Somos 8 persoas. Un dos vosos rasgos máis distintivos é tamén a personalización, sí. Non? O cariño e agarimo con que poñedes en cada unha das prendas que facedes. Aposta moito agora as familias pola personalización de todo o que ten que ver coa roupiña dos máis pequenos? Sí, eu creo que sempre será algo que estará de moda, por decirlo así. Porque a ti gustache, no momento que vai nacer o teu bebé, pódese chamar Susana como moitas Susanas, pero cando é o nome ese Susana do teu bebé, eso é diferente. Entonces velo doutro xeito, encántache verlle aí o nome bordado. Ou bonitiña, ou riquiña, ou non sei, pero sempre estará de moda. E como mudaron os gustos das familias nestes 25 anos? Porque, claro, é un cuarto de século de vida, non? Pois mira, eu que máis noto, quizás é que volvense a levar os tonos neutros, os colores pasteles, o blanco, o beige, os dulces. E hai uns anos estaba de moda todo o contrario. Estaba o rojo, o pistacho, colores máis fuertes. Eso quizás é o que máis noto de diferencia, por lo menos na nosa línea. E coleccións para este 2026, que é o que máis se leva? Pois, como che acabo de decir, o algodón orgánico e tonos así moi neutros, moi pasteles outra vez, moi dulces, creo que como cando eu nacín, o sea, que houve aí unha época que era todo blanquiño, todo moi suave, houve aí un cambio de moda, polo menos o que eu vía, de colores fuertes, e volvemos a estar no suave, no dulce. Voltamos aos inicios, non? É como dos nombres, o sea, todo o mundo era Antía, Mateo nombres así moi modernos, e volvemos a poñer Manuela, María, Elisa, cousas así moi... Outra vez volvemos... Todo é cíclico, ao final. Sí, a verdade é que sí. E que é o que máis ilusión vos fai facer? Confeccionar? Pois eu creo que, volvendo ao que falábamos antes, a personalización. A personalización. Claro, porque, por exemplo, o outro día encargáronme bordar mi rayito de luz. Eso é porque, pois, para esa persona, pois significa algo. Pois igual hai unha historia detrás ou algo significa, pero cando che piden palabras pois específicas ou unha frase ou, bueno, pois é por algo. E iso é o máis bonito, ao final formas parte dese detalle que estás confeccionando e bordando, non? Claro. Algo que recordes, algunha anécdota, pois nestes 25 anos de algún encargo particular ou de algo que vos chamara especialmente a atención? Sí, que se poida contar, sí, claro, sí, lógicamente. Hai un que me fixo chorar porque
bueno, claro, entras nesa parte emocional da persona que cho está contando, non? Pois que unha chica estaba a punto de nacer o seu bebé, estaba embarazada, e quería que lle fixera un trébol, pero un trébol que tiña un pouco de traballo, porque non era un trébol con forma, o sea que se vía, bueno, que tiña traballo, non era un trébol así en plan plano. E eu naquel momento tiña tienda tamén no pobo, na estrada, e non tiña moito tempo libre, verdade, aquela. E entonces, pois, intentei dicirlle, bueno, puñamos unha flor e tal, e entonces díxome, por favor, ten que ser este trébol, porque miña mamá acaba de fallecer e non conoceu o seu neto, e eu quería este trébol porque o levo tatuado, porque era algo moi especial para nós e tal, e agora quero bordarllo na mantiña, na roupa interior o neno cando naza. Entonces, pois, claro, diste, é como non che vou a facer, teño que facercho, claro. Bueno, claro, cando veo o trébol bordado, pois, a chorar, porque, claro, súa mamá pois acababa de fallecer e non pudo conocer ao neto. Entón, bueno, son historias personales que, claro, que che conmoven e que ao mesmo tempo pois que te sentes orgullosa por formar parte deso, de poder cumplirlle, pois mira, poder cumplirlle un pequeno soño, non? Claro que é moi bonito o voso traballo porque formades parte eso, pois dos soños das persoas, pois dese bebé que non tan querido que chega, co que queres pois arroupalo, e vestilo con moita ilusión. Sí, porque é un momento maravilloso. Claro. Aínda que sea o segundo, o nacimento dun bebé, pois é algo, vamos, creo que debe ser do máis bonito, aínda que ten a súa parte tamén negativo, bueno, difícil, pero é un momento maravilloso, evidentemente. Claro, tamén familias pois que van cos irmáns ou irmás que están a puntiño de recibir pois ao novo membro da familia e que tamén forman parte, non, pois dese momento especial de escoller a súa primeira aposta, por exemplo, ou e veñen os as irmáns, sabaniñas. a escoller, a decir, gústame este dibuixo, e non sei que, e mamá, puñemos este, e os gatos, sí que pasa eso. E as tías que están super emocionadas tamén, e as madriñas, sí. É un momento moi bonito, a verdade que sí. Claro, e tamén logo, pois, as persoas que se achegan ata a vosa tenda, pois, para agasallar, non? Para dar a benvida a un novo membro, pois, da familia, amigos, porque tamén tedes, pois, un montón de agasallos para eses momentos. Bueno, queremos que si, a parte da poricultura textil, como facemos as canastillas, podes ti diseñar, regalar unha canastilla, é dicir, pois meto o xel, a esponxa do baño, bueno, a nosa toalliña tamén de paso, ou toallitas, ou, bueno, sí, hai máis detalles, hai os muñequiños, os sonajeros, os peluches, bueno, temos así un pouquiño de todo. Que é o que máis se leva na canastilla do 2026? Pois eu creo que unha das pezas que sempre teñen éxito, quizás tamén porque pasa dun irmán para outro e ademais utilízana con dous, non só de bebé, sino con 2 aniños, 3. É a toalla. A toalla sempre, bueno, é un regalo chulo, útil, práctico, que ademais temos varias medidas de toalla, lógicamente, a de recién nacido, a mediana, a grande, entonces, pois, bueno, se a queren regalar, pois regalas para un recién nacido, e se cadra regalaslle tamén outra para o irmán de 2 anos ou de 3, porque, bueno, temos eso, varias medidas, e sempre é un regalo útil. Claro, personalizado, bueno, claro, quédache... Claro. Personalizado, 100% artesanal, producido íntegramente aquí, na Estrada en concreto. Ou seja, que moda galega, 100%. Neste cuarto de século, pois estamos xa no 2026, cales son as vosas ilusións, retos de futuro, mirando xa pois cara adiante? Pois eu creo que seguir facendo da maneira que sabemos, local, personalizado, e seguir para adiante, evidentemente, porque ademais bueno, os que temos empresa familiar hai un rollo de orgullo propio, non? Empezaron meus pais con isto e agora iso pasaron 25 anos e desexar que vai así e que siga para adiante.
e que sigamos hasta el infinito e máis allá. Estás ti tamén coa túa irmá. Sí, miña irmán, somos eu a máis miña irmán ahora mismo as que levamos Calpe Bebé. E, todo o equipo que nos acompaña, evidentemente. Eu sempre digo que sin os demais non somos nada, porque necesitámoslas para confeccionar, para cortar, para axudarnos, para dar ideas, para decir isto na máquina así non funciona ben, como diseñaches, porque sempre din, ti como non estás na máquina, ti dis que podo facer isto, e despois chegas á máquina de coser e din, isto non é tan fácil. Pois todos facemos falta. A importancia do equipo humano, non? Pois que conforma Calpe Bebé. E que, por certo, cando os micrófonos de Radio Líder se chegaban a Calpe Bebé na estrada, no polígono Toedo, pois foi bastante viral, a reportaxe que fixemos dende ali para coñecervos pois un pouquiño máis polo miúdo. E, de feito, pois todas as persoas que queiran ver pois as prendas que realizades en roupa para recén nacidos, esa puericultura textil, pois como poden atoparvos? Porque tamén tedes tenda online, non? Para que toda a xente pois que nos este vendo dende fora de Santiago da nosa comarca, que se quera chegar a vos e que queira pois facer eses encargos. Pois tal como decías ti, que ben apuntabas, estamos no polígono de Toedo, na entrada do pueblo da Estrada, e despois están as redes sociales, que as levo eu, e que sempre contesto, evidentemente, sempre estou atenta, tanto en Facebook como en Instagram. E agora, hai pouco que abrín TikTok, e aí tamén nos podedes encontrar. E despois na tenda online www.calpepbebé.es, Calpep terminado en P de Pamplona. Porque sempre explico que raro ese nombre de Calpep. Pois foi o inicio do nome que puxeron meus pais, de Caldelas, que é o apellido da miña nai, e P de Pepe, que é meu pai. Entonces puxeron Calpep na fábrica de confección, e despois, cando se montou de bebé, pois puxemos Calpep Bebé. Pois Calpep Bebé, unha empresa familiar que realiza todo con delicadeza, con sumo agarimo, con moita ilusión, con tradición e con especial cuidado, unha marca que acompaña dende o primeiro capítulo da vida e que converte pois esas prendas en recordos e en soños, como ben comentaba Susana Perol, pois que tamén forma parte da vida e deses recordos tan bonitos como que compartías, non? Pois desa persoa que pedía ese trébol tan fermoso. Pois foi un placer recibirvos aquí, Susana. Igualmente, moitas gracias. Estaremos moi pendentes pois de todo o que publicades nesas redes sociais. Nada, graciñas por achegarte aos nosos estudios. Moitas gracias a vos. Que tal foi a experiencia aquí? Ben, sí, tranquila. Ben. Gracias, sí. Gracias, Susana. Gracias a ti, Sara.